O pacto entre o PSOE e o PP no Concello de Vigo para a aprobación dos orzamentos municipais deu lugar a unha grande contestación na cidade debido aos recortes e ao seu carácter antisocial. As protestas acadaron ao propio pleno onde se aprobaron, co voto en contra do grupo do BNG. Onde están os cartos das contratas? No interior, traballadoras das contratas municipais, mobilizadas pola CIGA Servizos, protestaban contra a complicidade da alcaldía coa perda de poder adquisitivo. O PSOE, pola súa parte, mobilizou os seus afins para silenciar as protestas. Ese partido político está aí intentando reventar este pleno, non o va a conseguir. Manda a democracia e os votos dos ciudadanos. FIGA está aquí. Sí, ahí está, aí, xa os vemos. Sí, sí. FIGA está aquí. Xa vemos. Sí, sí, sí. Xa os vemos aí. FIGA está aquí. No exterior, outros colectivos sociais, como a Asociación Veciñal de Teis ou ODS Coia, protestaban tamén contra a aprobación dos orzamentos, denunciando un pacto coa que, segundo eles, se pretende encubrir a corrupción municipal. ¡Apuesta la corrupción! ¡La unión!